formación, sensibilización, que hai un punto de atención cidadá permanente a través do teléfono e presencialmente na Casa da Cultura en Narón. Bueno, que o persoal da escola está a disposición do asociacionismo e das persoas interesadas neste ámbito para resolver dúbidas ou para aportar o que poidamos. E outra das patas, ten unha pata tamén virtual, unha plataforma virtual que existe na web do vosso Concello e na que tamén se intenta dinamizar a participación desde aí, de diferentes maneiras. As asociacións, os concellos territoriais teñen o seu espazo, tamén algunhas normativas para ser consultadas, facer achegas. E hai outra pata fundamental da escola que son os concellos territoriais. Os concellos territoriais son os órganos de participación cidadá formais que establece o regulamento de participación cidadá do Concello de Narón. Sempre incidimos nisto porque, bueno, pensamos que é algo relevante, non? Non todos os concellos teñen normativas que falan de como ten que ser a participación, que canas ten que haber, e en Narón tédelo dende hai xa moitos anos, a verdade. Vai se renovando e vai se actualizando a medida das posibilidades ao longo do tempo. E bueno, dende o último ano e medio, neste ano e medio tan atípico que todos coñecemos, pois a Escola de Participación retomou a súa actividade. Unha das patas fundamentais, como vos dicía, esta formación, esta atención cidadá, esta plataforma, é a convocatoria e o desenvolvemento dos concellos territoriais. Son 14 órganos de participación que se celebran nos diferentes barrios e parroquias que están definidos e un deles, pois, celebrouse aquí na parroquia de Xúa. Neses concellos territoriais aparecen demandas, necesidades, cuestións que tanto o asociacionismo organizado como as persoas a título individual da parroquia e do barrio pois entenden que, bueno, pois que son relevantes, que hai que trasladar o Concello e un pouco nesta liña de fomentar esa relación e de cultivar esa relación, pois é que queremos traballar. Vou me enrollar un pouco nisto, porque creo que é preciso, ¿no?, como entender que é o que nos convoca hoxe aquí, no Consello Territorial de Xuvia, que se celebrou en maio, gracias Martín, apareceron varias cuestións, e unha das cuestións que a nós nos pareceu relevante, que dentro da escola pensamos, isto ten todo sentido, non? Tiña que ver un pouco coa vivencia de que nun espazo tan significativo como o Paseo de Xuvia, que de alguma maneira unha porta que ten o Concello Mar, que é un espazo de esparcemento, bueno, tanto para a comunidade como para a conexión con a natureza, con valores patrimoniais, históricos, é un espazo moi relevante e que así o sentía parte da veciñanza de Xuvia, non? Expresada a través da voz da súa asociación e de outras persoas. Entón pensamos, moi ben, hai un ámbito na participación cidadá que ten que ver coa planificación urbana, co urbanismo, e aquí seguro que as urbanistas e as arquitectas dende o seu lugar pois tamén nos hai explicar moi ben, non? Como dende as oficinas e dende esa cuestión técnica se poden nutrir tamén moito da sabiduría e da experiencia das persoas, non? Das usuarias do territorio, de onde se coloca, dende onde se coloca un banco, unha farola, son cuestións que ás veces son moi sutís, pero que están asociadas ao noso día a día, non? Favorecer a accesibilidade, favorecer rúas e territorios abertos a todo o mundo, decidir colectivamente sobre o noso territorio, non? Minimizar a conflictividade que se pode dar aí, aprender a negociar todo iso. Bueno, é un ámbito moi rico, isto do urbanismo e da participación cidadá, e por iso pensamos que estaría ben organizar unhas xornadas onde achegarnos un pouquinho a esta realidade, afondar aí, e por unha banda, aprender, e por outra banda, nunha segunda parte da actividade que se celebra mañá pola mañá, sair ao paseo, camiñalo, inspirarnos, e con un pouco toda esa inspiración e esa sabiduría individual e colectiva, plasmar sobre mapa propostas ou ancellos ou ideas, desexos que poden estar presentes nas persoas que participen e que poden ser trasladadas ao Concello para que sigan caminhando. Isto vos lo explicarei con máis detalle as persoas que participedes mañán e que vos animo ás 11 da mañán quedar aquí diante do local, dar ese paseo polo Paseo de Xuvia e despois facer un pequeno obradoiro plástico e manual, que tamén está moi ben non só falar, sino tamén poñer as mans aí,
durante un par de horas mañá pola noite. Pero agora, e antes previamente, para poñer un pouco de contexto e non simplemente poñernos a soñar e a facer as nosas achegas, pareceu-nos pertinente tamén facelo un pouco con un pouco de marco e de contexto. E para iso invitamos a estas tres persoas que vos presento brevemente e que vou intentar fazer o mellor posible para que as coñezades e para que coñezades tamén o sentido de convidalas. Por unha banda, ademais na orde de intervención, está o Fran Quiroga, ele é politólogo e investigador na Universidade de Santiago de Compostela, e a él pedimoslle que nos axudase dende o punto de vista da investigación, das persoas que están en contacto tamén con que se está facendo en outras partes do mundo e que están preocupadas por toda esta dimensión, que nos explique un pouco de onde ven e cara onde nos pode levar a participación na planificación do territorio, non? Por que tan importante, que características ten, entender un pouco máis como as comunidades impactan e se articulan para estas cuestións. Sobre esa base, máis este contexto así máis amplo, pasamos despois a darlle a voz a Roberto Taboada, da Asociación Veciñal de Canido, en Ferrol, onde se lanzaron de alguma maneira en colaboración con outras entidades a dicir, vale, pois nos imos a unha escala moi micro, pero moi, como veremos tamén, con moita potencia, imos planificar o territorio, imos aproveitar este espazo que temos aquí e imos promover que pase algo diferente, que pase algo que poida aportarlle á comunidade, pois seguro, bueno, como veremos, moitos valores, moita oportunidade de relación e todo que, bueno, pues nos encantará explicar, ¿no?, o que está pasando aí na horta comunitaria de Canido que desenvolven entre varias asociacións. E por último, Rollo Aire, Antonio Corrochano, dende o Servizo de Urbanismo. Sempre me custa dicir, cal é o nome técnico? Servizos técnicos. Servizos técnicos de urbanismo, ¿no? Ou servizos técnicos municipais. Bueno, neste caso é arquitecto, urbanista municipal. E se partimos do macro, imos á experiencia micro, pois tamén pensábamos como se aterriza iso no caso do paseo de Xuvia. Entón, dende os servizos técnicos municipais van nos explicar cal é o caso deste terreno, como, que elementos ou que legislacións, que elementos afectan este territorio, como se está a traballar desde o Concello, como se podría traballar, incluso, bueno, e de aí abriremos un pouco a vosa participación e o diálogo, ver un pouco tamén, ¿no?, que dúbidas, que intereses, que inquedanzas, que preguntas, ¿no?, vos veñen escoitando as súas intervencións, porque penso que é unha oportunidade de afondar un pouquinho máis no que nos vayan a contar, dende experiencias concretas a ideas así máis amplas, a coñecer un pouco máis polo miúdo como funciona toda esta planificación urbana no vosso concello. Penso que nada máis, cuestións de orde, pois isto, as distancias, a máscara, o xel hidroalcohólico, usado tamén para compartir os micros, e ao final, pois por favor, creo que hai que asinar unha folla de asistencia, bueno, pois para neste contexto tamén, pois se houvese alguna incidencia, poder contactar con todas as persoas, a pesar de que tamén temos os vosos datos. Nada máis. Moitas gracias. Agradecer a vosa presenza aquí e agradecerlle tamén a Escola de Participación de Narón terme convidado e especialmente organizar este tipo de encontros nestes contextos. Creo que vai ser un exercicio que imos ter que facer todos e todas nós agora, de volver a facer, recuperar, que a xente volva a este tipo de encontros presenciais e físicos e volver a saber porque é fundamental e vamos ter que facer todo un traballo aí, así que agradecervos por ser pioneiros en estar aquí hoxe, porque é fundamental estes lugares de encontro para establecer na participación. Ao final, sempre a participación vai ser un espazo de conflito, a haber un espazo de conflito, un espazo tamén de posibilidade e de negociación e de tamén, en parte, respostas e solucións, non? Quer dizer, o conflito de por sí forma parte da vida. Vai, hai que vivir con el. Entonces, bueno, nese sentido, ter estes lugares de encontro é fundamentais e logo despois tamén, bueno, tamén supoño que
agradecer ao Concello de Narón este tipo de espazos, tanto a escola como este tipo de encontros e toda a plataforma de participación. Narón é un espacio referencial, un concello referencial en participación cidadá e debe seguir sendo, e eu creo que debemos de, ¿no?, tamén, bueno, parabenizar aqueles concellos que traballan nesa línea, ainda que seguramente, bueno, hai que seguir apostando máis por ese traballo e, bueno, buscar algunhas melloras sempre, ¿no? Un pouco a miña intervención. Son politólogo interesado no ámbito do espazo público e desde aí o traballo desde arte e tamén traballo na Universidade de Santiago, pero máis no ámbito dos estudios agrarios. Entón, bueno, vou ir versando, agardo que breve, un pequeno panorama histórico, pero simplemente unha pequena pincelada e logo así 3-4 exemplos que podan ser interesantes de participación cidadá como aplicados, vaya. Entón, bueno, co título do territorio facémolo nós, que quere tamén é un pouco a mellor a intervención, é o territorio sempre o fixemos nós, non? De alguma maneira, Galicia foi construída polos propios labregos e labregas, históricamente, e tal como entendemos como está o territorio habitado, con esa hiperdispersión da que simplemente é suficiente con ver o territorio e vemos esas 30.000 entidades de poboación, esas máis de 1,5 millón de galegos e galegas somos propietarios de algún anaco de terra. Bueno, toda esa dispersión ven pola propia capacidade que tivo ese labrego de construir o territorio. Básicamente, podemos pensar, e así o din nos achádegos tamén medievais, que a habitabilidade do territorio ven sendo igual desde hai 2000 anos, basicamente, vale? Que mellor logo Vigo se fai máis grande, Ferrol o mellor é máis pequeno, e logo 1780 chega a ter 30.000 habitantes e Santiago tiña 17.000, se convirte aí Ferrol e a Graña na cidade máis grande do país, logo despois iso decae, logo Vigo faise máis grande, non? Vai habendo adaptacións en función tamén, bueno, das condicións demográficas e industriais, aquí neste caso, no, pola cuestión departamental ou de industria naval, logo o seu tamén de valo, como vos sabedes. Bueno, pero basicamente o territorio é casi, a habitabilidade casi é igual dende hai 2000 anos. Eso fai que tamén moitas das persoas que residen nesos territorios, os seus avós, os seus tataravós, xa estiveran camiñando por esas mismas leiras, por esos mismos carreiros, por esas mismas fontes, non? Seguramente hai 400 ou 500 anos atrás, non? Nese sentido, cando, digamos, ao entender como se puido ter dada esta dispersión poboacional no territorio, atende a como a propia cidadanía, os propios labregos, os propios campesiños e campesiñas construían eso en función das necesidades que tiñan, adaptando, claro, con toda unha serie de normas e os recursos que había daquela. Di, por exemplo, Perjerto Sabredo, que a mí me gustaba, no? Decía, para os campesiños a paisaxe era bello se os seus componentes tiñan utilidade á hora de garantizar a subsistencia e a reproducción familiar. É dicir, a única cuestión que primaba en habitar o territorio era a propia sustentabilidade e a propia vida en sí, no? Digamos, a vida non era simplemente porque lles parecera precioso vivir, no monte do Courel, sino era porque isto era o que garantizaba a súa vida, no? Digamos, a cuestión estética non era tanto por unha idea de belleza, sino máis só por garantizar que estar vivo. Entonces, digamos, con esta, así como noutros territorios, como poden ser o mellor Gran Bretaña, coa idea da revolución, e estamos facendo un salto amplo, pero, bueno, é para só hacer unha pequena pincelada. En Gran Bretaña, o territorio vai mudando porque hai toda unha revolución industrial, entonces se supón toda unha transformación da habitabilidade do propio territorio. Aquí ese proceso non se dá e, como vemos, se sigue mantendo, como vos decía, esa forma de habitar o territorio, ¿no? Con lugares un pouco máis habitados, outros menos, pero, vamos, a habitabilidade sigue sendo prácticamente a mesma. O que ocurre aí é que ata, ao mellor, ata casi principios do século pasado, digamos de 1900,
non hai un Estado forte e non hai un capitalismo. Entón, non está o capital, digamos, a idea do capitalismo non está tan presente, a idea da propiedade privada e do capitalismo, entón é o propio labrego o que vai adaptándose ás necesidades que tiña no seu territorio e vai co-construindo en función de, bueno, tamén mecanismos que eles se adoptaban comunais de tomas de decisións para arreglar, bueno, pois, camiños, donde se celebraban as festas, é dicir, a cousa pública, ¿no? Ou donde podía acollerse a fonte que era necesaria para o que decíamos garantir a vida. Parte de eso, por exemplo, se ve claramente nas augas comunitarias, nos sistemas de traídas comunitarios e veciñais. Aínda agora perviven moitas destos espacios comunitarios de recollida de auga para garantizar a auga. É dicir, o Estado, a intervención do Estado era mínima. E a intervención do capitalismo, do capital, é dicir, agora, como se venden as fincas, se compran, venden, a especulación, etc., tampouco era mínima. Entón, simplemente eran, entre esos labregos, os que codecidían, de alguna maneira, esa xestión comunal, ¿no?, desos espazos que afectaban a todos e todas que residían aí, ¿no? É dicir, se garantizaba a propiedade privada, que eso non era que fora unha comunidade hippie, sino que había propiedade privada, pero esos espacios comunitarios, esos espacios públicos, se coxestionaban tamén con esas comunidades. Más ou menos a grosso modo. Este proceso vai mudando, non digamos, con ese proceso máis de intensificación desa idea do Estado e a vez, sobre todo, bueno, xa se intensifica moito máis xa con 1930, co que logo ven toda esa política tamén franquista e a política forestal que tamén supón toda unha alteración na cosmovisión e na forma de habitar tamén o territorio. Nesa idea de que o territorio fixémolo nós, ¿no?, que certa vontade, porque non é só así, en tanto hai un Estado, en tanto hai administración, en tanto logo hai un mercado, etc. Pero, bueno, basicamente foi así. Aí se garantiron e se ven os montes veciñais en Mancomún, que son o país, o sea, Galicia, un 25% do seu territorio é monte veciñal en Mancomún. Estamos falando de aproximadamente 700.000 hectáreas e que implica a máis de 150.000 persoas que son comuneiras, é dicir, unha vez que residen nese territorio, poden xestionar ese monte e siguen, como vemos, xestionando un 25% do territorio galego, sigue sendo monte veciñal en Mancomún. Hai outras áreas tamén comunitarias que poden ser desas, os portos, maioritariamente os portos eran áreas comunais, logo o Estado faise con esa xestión para garantir que ese territorio sexa un territorio público, é dicir, para o conxunto de todos, pero os montes veciñais, se no século XVIII, o mellor se estimaba que 1.800.000 hectáreas, tendo en conta que Galicia son 2.700.000, era monte veciñal, é dicir, casi a mitad do territorio era monte veciñal, agora estamos nun 25%. Aí houve todo un proceso de especulación, de venta, bueno, que nos foron desposeendo destos espacios comunitarios e destos espacios de toma de decisión. Aí o que fai é, a medida que o Estado se vai facendo máis grande, vai asumindo certo papel que xa facían estas comunidades ou estas áreas comunitarias. Claro, entonces aí a medida que pasa, digamos, e aí hai todo un entramado de toma de decisións, de gobernanza e da capacidade que teñen e vemos as comunidades de seguir xestionando e facendo territorio. O igual que moitas veces tamén cando falamos da capacidade de facer a cousa pública ou a xestión comunitaria, as festas, e agora os botamos moito de menos, que son organizadas polos veciños e veciñas da aldea, son espacios tamén de facer a cousa pública. Aí tamén, e aí entramos, por exemplo, en algún proceso tamén de participación cidadá. Agora estáse traballando a idea de democracia por sorteo, democracia tamén por sorteo. Entonces, aí están facéndose proxectos en Francia e tamén en Gran Bretaña ou Irlanda. Por exemplo, en Francia fixeron a Convención Nacional del Clima, na que, por sorteo, e en función duns datos estatigráficos de demografía, etc., lle corresponden a uns veciños aleatoriamente tomar certas decisións. É dicir, neste caso, nos suplantan o goberno e as eleccións democráticas, pero sí que son espacios novos de participación cidadá. É dicir, o voto por sorteo, vaya.
Eso tamén se facía nas festas comunitarias aquí, cando seleccionaban por voto que tenían que ser os vigairos das festas. Simplemente que, como moitas veces é na aldea, e parece que o que ocurre na aldea non é tan relevante, só temos que parece que só hai que mirar a cidade o que ocurre en París para logo darlle esa relevancia. Pero vemos que esa xestión tamén da cousa pública, que é a festa, que é un elemento fundamental e necesario no territorio e de cara á propia habitabilidade, se facía tamén a través destes mecanismos de voto por sorteo. É dicir, hai aí tamén como podemos experimentar tamén, como podemos ir, eu creo que é un dos grandes debates ou líneas de traballo, como podemos facer ensanchar a democracia, ensanchar a calidade democrática, e como ben falábamos aquí no Concello de Narón, que hai diferentes mecanismos, como xa situou antes Andrea e a concelleira, de participación, como os consellos parroquiais, as plataformas, este tipo de escolas, encontros, outros espazos máis informais, pero que se poden seguir traballando moitos máis mecanismos de participación. Entón, a mí me interesa moito como estes montes veciñais son tamén pequenas estructuras de microdemocracias, tamén experimentais, moi interesantes, porque hai todo un saber facer. Os nosos avós e avoas e os pais, os que teñan os montes veciñais, teñen todas unhas normas, un saber como adaptarse ás tensións que se xeneran, etc. E eu creo que aí temos moito tamén que aprender de toda esa xenoloxía, e aí tamén para ir situando como podemos replicar ese tipo de procesos a outros contextos, vou vos contar como vou de tempo, Mané? Rematando, moi ben. Vale, pois entón conto un proceso solo que é interesante. Bueno, eu vivo en Santiago de Compostela, pero a miña familia vive en Betanzos, e aí estamos facendo, como sabedes tamén, o Parque do Pasatempo, creo que moitos o coñeceredes. Bueno, é un parque dos uns indianos que a súa volta deciden, bueno, pues será ese parque para que a comunidade mellore a súa capacidade de aprendizaxe, etc. Ese parque é espectacular e estaba actualmente pechado porque, bueno, caeu unha parte del, etc. Aí o que fixemos foi, cunha fundación franco-española, un proceso participativo para facer unha obra de arte nese parque. Entón, aí se fixe todo un proceso de escoita e de diálogo, entonces, para ver cal era ese desexo colectivo, que era o que querían os veciños que se fixera ali. Aí temos diñeiro, temos en torno a 75.000 euros para facer ese proxecto, agardando conseguir máis recursos, para ver que se podía facer ali. A idea inicial, o que querían os veciños inicialmente, era que se rehabilitase ese parque. E claro, non tiña sentido gastar diñeiro noutra obra artística cando o parque se cae a pedazos, non? Claro, a mí eso me saía unha dúbida, porque nos era un proxecto de arte contemporánea, non podíamos financiar unha rehabilitación. Agora xa parece que hai xa fondos para a súa rehabilitación, pero entonces o que vamos a facer é, nesa inquedanza, nese desexo colectivo que estaba aí, que era volver a poñer o parque co seu esplendor, de alguma maneira, ou reactualizalo. A idea, vamos a intentar que veña un paisaxista, que é Gilles Clemonte, estamos en breve a ver se conseguimos, xa temos unha reunión marcada con el, para que faga unha intervención paisaxística tamén no parque. Entón, de alguma maneira, cubriríamos esa necesidade de atender esa rehabilitación e a vez tamén facer esa intervención contemporánea nunha lógica de xardín máis orgánico, etc. É dicir, e sale ese proxecto sale dun conflito, que é un conflito veciñal que cae o parque, cae unha escultura central do parque e hai unha manifestación a que acude máis de 300 veciños e é todo un proceso de conflito entre a Asociación de Amigos do Parque, o Concello, etc. Pero pouco a pouco, máis tarde, vanse dando resultados tamén dese proceso. E aí xa para terminar, digamos para abrir, como ás veces as dificultades que teñen os procesos, nunhas charlas me preguntaban uns decían, e como fixestes? A través dun sistema de voto, como que os veciños escollan cal era a mellor intervención. E entón aí o que fixemos era, claro, que sexa un proceso de debate, e un proceso negociado e un proceso de constante negociación cos veciños. E entón desde aí ver
se tiña sentido ou non facer este tipo de intervención artística que planteamos, non? Ainda estamos, xa vos digo, ainda non finalizou, pero bueno, estamos con eso. Entonces eso, que hai moitos espacios, hai mecanismos para a participación, o asociacionismo é fundamental, creo que temos que reivindicar tamén o noso papel como ciudadanía de ser, e creo que decía tamén un día decía un presidente estadounidense, non sei se era Eisenhower, creo, decía, pois protestade, non? Protestade, entonces eu así podo, non? Respostar, non? Se non teño esa presión social detrás que avale esta decisión, non a vou poder tomar, non? Entonces eso é necesario que tamén o teñamos en mente. E nada, con isto, pois deixo e logo, se queredes, seguimos un pouco. Aquí vos traigo unha experiencia moi concreta de un barrio moi concreto de Ferrol. Para poñervos un pouco en contexto, o barrio de Canido é a última aldea de Ferrol. É dicir, está pegada ao centro de Ferrol, ao barrio da Madalena, chamanlle tamén o barrio alto de Ferrol, porque está unha pequena colina, e foi esa última aldea. Con isto quero decir que Canido aínda mantén, por exemplo, moitas condicións dese ruralismo. Ten unhas vivendas singulares que son os ranchos. Os ranchos son vivendas normalmente plurifamiliares que teñen, é unha tira moi estreita, moi longa de fondo, que ten casa no principio e parcela na parte de atrás, onde a xente cultivaba e cultivou e sigue cultivando ata agora. Canido, nos anos 2000, sufriu, sufriu está mal, ao mellor non debía decir sufrir, veu o urbanismo. Veu o urbanismo e se fixo unha promoción, diríamos, claro, é que non quero ser moi cruel con o que se fixo, porque tampouco estaba eu daquela ali, entonces, pero se fixo unha gran expropiación das hortas e das parcelas da veciñanza. Uns saíron ben parados, outros non tanto ben parados. Eso provocou que Canido, aparte de ter vías novas, agradecer un plan urban que gastou, investiu en Canido bastantes millóns de euros, deixou a Canido con un número ben importante de solares a monte. Solares a monte que, ademais, a gran maioría deles, a súa propiedade desapareceu. Digo desapareceu, que non é unha figura moi técnica, pero a empresa promotora desapareceu, polo tanto, eso quedou en terra de ninguén. O banco o Saref, está facéndose agora, digamos, executando as hipotecas e os préstamos dese banco. O problema, digamos, urbanístico é importante en toda esta zona, que antes, por exemplo, onde está o centro cívico onde nós estamos agora, que é a Rúa Pérez Parallé, eso antes chamábase, por exemplo, que vexades o ruralismo que tiña, era a Avenida do Repolo. Dicir, eran leiras limitadas nun camiño polos repolos. Agora é unha avenida ben ancha, e vou a facer outra pequena introducción. A Asociación Veciñal leva dende o ano 78 activa. A directiva da que entrou no 2017, unha directiva que rebaixamos en 20 anos a media de idade da anterior directiva. Podedes imaginar, eu non son novo, podedes imaginar que idade tiña esa directiva. Este tamén é outra constante do tecido asociativo, a falta de relevo. Entón, neste contexto, este barrio que está moi de moda, é un barrio que está emerxendo, é un barrio distinto con respecto a ese declive de Ferrol, ese barrio que padeceu este proceso expropiativo que deixou ese número tan grande de parcelas, esta nova directiva que entra, como sempre, se entran nas directivas con moitas ganas e con moitos proxectos. No ano 2017 entramos aí. No 2019, unha desas parcelas empeza unha promoción. Esta promoción de vivendas a leva a cabo a Beconsa. A Beconsa ten varias parcelas aí. Esas parcelas estaban a monte. Nós, por exemplo, en unha delas facíamos a luminaria de San Xoán e nos encargábamos de limpala, de mantela. Era unha especie de compromiso que xa recollimos de anteriores directivas de que había
o propietario deixábanosla a cambio dese mantemento. Unha vez que empezan a promoción, hai outras parcelas que deixan de atender. Entonces, nos, bueno, periódicamente reclamábamos que as mantuveran limpas. Entonces, empezamos a argallar ideas, ¿no?, para usar esas parcelas. E logo, outro inciso teño que facer, no barrio de Canido, aparte da entidade veciñal, existen así como 20 e tantas entidades de distintas características. No ano 2018, a iniciativa da Asociación Veciñal, convocamos a todas as entidades do barrio e creamos unha organización non formalizada que chamamos intrabarrial. Nesa intrabarrial tratamos os asuntos todos do barrio. En esa intrabarrial está dende Cáritas, que ten 2 parroquias no barrio, están os Boy Scouts, que teñen un local, teñen unha sede no barrio, está o Club de Montaña, está unha asociación de capoeira, está un club deportivo, están hasta 20 entidades, están aí. Nos reuníamos periódicamente, en isto veo a pandemia, deixamos de reunirnos e temos máis que nada un grupo de WhatsApp. Digo isto porque, gracias a que existía, digamos, esa relación con todos nós, durante o confinamento empezamos a argallar cousas. Que facer, non? Tiñamos esas parcelas, tiñamos esos lugares infructuosos. Entonces, xunto con outras entidades, xa o sair do confinamento, isto foi en setembro de 2020, é dicir, hai nada, é dicir, isto é un proceso que o temos moi verde todavía. Pois, xunto con outras entidades, porque sí que nos, dende a entidade veciñal, sempre o que quisemos facer, todo o que facemos, o facemos sempre coa complicidade de algunha outra entidade. É dicir, se temos que facer algo deportivo, falamos coa Sociedade Deportiva do barrio. Se temos que facer algo social, falamos coas parroquias, co Cáritas do barrio. É dicir, sempre buscamos esa complicidade con outras entidades, porque sí que creemos en que todos xuntos temos moita máis forza. Entonces, despois da pandemia non, que seguimos en ela, despois do confinamento, contactamos coa empresa, con Aveconsa. Entón, nos lle propusemos, mira, cada 3 meses, 4 meses, vos estamos insistindo en que é necesario limpiar a parcela. Es que a parcela son 1.200 metros que están pegados ao centro cívico onde nos estamos. Entonces, de repente as silveiras chegaban a ocupar a mitad da beira rúa. Entón, lle propusimos que a cambio de que nos cederan esa parcela, eles íbanse a olvidar de mantela. Entón, fixemos un contrato, unha cesión en precario da parcela a nosa entidade e aí buscamos logo a complicidade, é dicir, non nos íbamos a quedar solamente con limpala e así. Entonces, con outras entidades, como, é dicir, estamos a Asociación Veciñal de Canido, Xeración, que é unha entidade que xestiona voluntariado internacional medioambiental, a Parroquia de Santa Cruz, que é outra entidade do barrio, Xeración, Mobilidade Humana, que é unha asociación que traballa con persoas migrantes, tamén a Asociación Española contra o Cancro, que ten un programa concreto para esa parcela, e tamén, non me olvido de ninguén, temos aquí a nosa profe, María, somos 6 entidades. O Colexio San Rosedo, es verdad, tamén metemos a un cole en esa historia. De repente nos juntamos 6 entidades, cada unha delas con un interés totalmente distinto e con un objetivo totalmente distinto sobre que facer con esa horta comunitaria, porque nos queríamos facer unha horta comunitaria, queríamos ter unha terra productiva, facer esa homenaxe a ese canido aldeano, a ese canido productivo. Entón, cada unha das entidades ten un objetivo distinto. É dicir, por exemplo, o Colexio San Rosendo ten un objetivo pedagóxico coa infancia. Traballanse as clases de quinto e sexto de primaria. Santa Cruz ten un objetivo social. A xente que recibe a axuda da parroquia de Cáritas, non ten acceso a veces a alimentos frescos. Entón, co asunto de que cultivaran, que xestionaran eles mesmos uns bancais, se procuraban ese alimento fresco, digamos, que eles non tiñan de
de seguido. A Asociación Española contra o Cancro ten un programa super lindo que é para as familias, para as persoas que pasaron por un proceso cancerígeno, como terapia, primeiro para socializar, como terapia tamén para sair da súa casa e como, alimentación saludable tamén. Xeración ten o seu objetivo é medioambiental, é un voluntariado internacional onde cada 3 meses hai rapaces ata 30 anos, pois temos de Lituania, Rumanía, de moitos países europeos, veñen ali e axudan tamén na parcela. Nos, a verdade, que a entidade vecinal, o único objetivo que tiña era facer de mediación entre todas as entidades para que isto acontecera. Nos temos solamente casi, digamos, tamén sacamos proveito agrícola do lugar, pero o noso interese básico dentro da nosa directiva era crear ese lugar de encontro entre todos. O que se fixo nesa parcela foi acondicionar o terreno, logo plantamos en bancais, porque utilizamos unha técnica que é tipo lasaña, unha técnica que fai por capas, é dicir, era unha terra improductiva, porque eso non olvidamos que era unha escombreira, é dicir, aí a empresa que fixo o centro cívico usou ese lugar para a escombreira, entonces, pues non era un terreno moi rico. E traballamos sobre bancais. Construímos 15 bancais, agora vamos a construir outros 4 bancais, son bancais de 3 metros 10 por 1 metro 10. Temos tamén 2 sementeiras, invernadoiros, empezamos co compostaxe, arreglamos tamén unha zona traseira que vai a pasar un vial no seu día que estaba abandonada, e hai unha parte que queda libre que vamos a facela de zona de lecer. Esa, en sí, é dicir, que non é gran cousa, que non é a acción que fixemos. O importante da acción que fixemos foi que a fixemos nós, que non tuvemos necesidade de, necesidades sempre tes de todo o mundo, é dicir, colabora, por exemplo, a Agroflor, contratamos a María, que está aquí, que é a nosa profe, é dicir, nós somos urbanitas, esta homenaxe á aldea é unha homenaxe á aldea, pero coñecementos de agricultura temos ben poucos, e entón temos unha tutora que semanalmente nos vai guiando en que facer e como facer. Entón, a historia, este pequeno acontecemento é que de repente unha zona degradada, unha zona perdida, unha zona que era unha escombreira, que estaba chea de silveiras, agora mesmo casi é un polo de atracción, porque está pegada á beira rúa, na mesma rúa Poeta Pérez Pallé, ao lado do centro cívico, que é un centro cívico de recente creación, e xa a xente para ali, é dicir, a xente para ali curioseaba entre os bancais, se interesaba polo que estaba pasando. Agora tuvimos que pechar porque temos sabaríns no barrio, e tuvimos que pechar todo o perímetro, pero eso evita un pouco, impide un pouco que a xente visite antes, como visitaba antes os bancais. Pero sí tamén, outra cosa que é importante, aparte de recuperar ese espacio, a xente maior do barrio séntase nos bancos, mira para nós, aconséllanos, máis ben critícanos casi sempre, porque o facemos fatal todo, é dicir, todo o que nos facemos non é como se facía, entonces, pero que sempre é moi grato ese acompañamento da xente maior. E outra, a última fase que lle vamos a dedicar agora mesmo a parcela é unha tira toda, que son 300 e algo de metros ou así, a espacio de lecer. Vamos a construir unhas mesas corridas, vamos a hacer, a mellor, incluso poñer xogos para a infancia ou así. Non quere decir que o barrio de Canido non os teña, si que os ten en outros sitios, son municipais, pero nós queríamos que dende a veciñanza tamén tiñamos que dar esta opción. Eu non sei se é unha transformación do territorio ou non é unha transformación do territorio. O que sí que é ocupar un espacio que estaba degradado e darlle un uso. E o noso interés foi por aí, sin moita máis intencionalidade ou moita máis pretensión. Sí que a idea é que o resto de solares que temos baleiros tamén teñan unha transformación. E a idea da entidade veciñal é sempre intervir
en os sitios que está abandonado, incluso os sitios onde o Concello non chega, como é a limpeza de parcelas privadas ou como é a rehabilitación dun lavadoiro que temos ali no barrio tamén, que xa fixemos unha acción para limpalo e pintalo. Non dá máis de sí, é dicir, bueno, podía contaros máis detalles do asunto, pero creo que é moito mellor dar paso e seguir coa charla entre todas. Nos temos, no ámbito municipal, hai unha limitación nas competencias, non? Hai dous mundos, desde o punto de vista urbanístico, falamos, non? Hai dous mundos. Estaría primeiro a parte urbana, que é directamente competencia municipal, e o mundo rural, que pertencería sempre a organismos autonómicos ou estatais, non? Fundamentalmente. Esta autonomía municipal si permite planificar a través dun plan xeral, non? Ordenar hasta onde chega ese solo urbano, como se planifican os futuros crecementos, non? E as condicións en que se vai desenvolver. Nos ahora mesmo temos un documento que ten ahora 20 anos, dos anos 2002, que hereda un anterior do ano 1985, está en marcha, non? Unha seguinte revisión que se aprobou, bueno, un borrador no 2017, non? A nosa situación real actual é que a zona urbana, sobre o planeamento, ven a legislación autonómica, a urbanística. Entón, no 2016 se aproba unha nova lei do solo que establece un réximen transitorio para os planeamentos vellos, como casi todos en Galicia, non? Entón, que establece que a parte urbana mantemos esa autonomía, pero no mundo os núcleos tamén, os asentamentos no rural tamén, pero o resto do territorio rústico e rural queda supeditado ás ordes xerais da propia xunta, non? Do que determinan as afeccións sectoriais. Vos conto todo este barullo, non? Un pouco por chegar a isto, non? O límite urbano queda nas casas, neste fronte do paseo de Xubia, e a parte de abaixo, a parte que non está edificada, é un sistema xeral de zonas verdes que se regula non polo planeamento municipal, sino polo que establece costas, ou o Plan de Ordenación do Litoral, ou Aguas de Galicia, ou, bueno, no noso caso, este último tramo, o Camiño de Santiago, non? Ou ir por aquí. E todo isto establece, limitacións, non? Bueno, temos facilidade para mañán unhas... Vou enseñar así algo xeneral, non? Non sei se o vedes ben, non? Desde ali, máis ou menos, non? O que está en cor verde realmente sería a parte do espacio libre, non? O sistema xeral previsto. Que dentro dese espacio, isto está planificado. Hai parcelas que ainda non son públicas, que son privadas, pero, bueno, a meirande parte sí que estaría dentro da concesión, non? De costas, que eu creo que tamén a trouxen. Non a trouxen, non. Non a trouxen, porque non a temos esa, non? Pero, bueno, sería o que nos condiciona. Sobre este mismo territorio, non sei se vedes desde alá, pero isto ven sendo a línea negra, bueno, vos mostro aquí, non, tamén, pero temos unha línea negra que sería o propio camiño, e despois está a traza, non? O trazado do camiño, pero despois o ámbito realmente chega hasta que se ve desde o camiño e desde onde se ve o camiño. Por lo tanto, claro, diante da zona de Megasa se limita o paseo da beira-mar, pero en canto vai entrando chega hasta os primeiros edificios, con lo cual a nós, urbanísticamente, cada vez que ven unha actuación, unha obra de algún dos veciños que está nesta primeira línea afectada por este ámbito, non? Do camiño, temos que ter un informe que non é só municipal, ten que ir á Consellería de Cultura, non?
as nosas propias actuacións municipais que queremos facer aquí, as temos que mandar ali, costas ou augas de Galicia, non? Falábamos. Temos outra afección por riba de todo isto, que sería o mundo da planificación territorial, non? No ano 2011 se aproba o que se denomina o Plan de Ordenación do Litoral, que fai un análise de todo o litoral galego, non? A priori dos primeiros 500 metros de costa, pero focalizando hasta que é o que se ve desde o mar, cal é a percepción do territorio dentro do mar, e que se pode facer ou non. E isto vai vir sobre o planeamento municipal. Onde nós temos un planeamento consolidado, por decirlo así, que sería esa zona urbana, pois establece un réxime transitorio que di que aí o POL non incide, non? Pero si vai incidir na parte rústica, sí que temos que atender a él, non? Non o ides ver moi ben desde alá, pero que logo vos pasaremos esta documentación e ides traballar con ela sin problema, non? Nos, bueno, o código de colores, o que se ve en blanco é onde estaría a zona urbana que se respeta, que é onde están o suelo urbano que xa temos consolidado. Temos unhas zonas en transición que lle chaman de mellora ambiental, a zona costera e a verde, que veredes ali, que ven a coincidir con todo o sistema xeral, que ven a ser un pouco a zona máis sensible preto da ribera, non? E despois fala dunha zona de ordenación onde se poderían facer outras cousas, non? Edificar ou ampliacións hacia dentro, hacia o interior, non? Que realmente o que se pretende, bueno, protexer a zona máis visible ou máis sensible, non? Sería o... Entón, nos, claro, desde o noso departamento o que ten que facer é verificar ou controlar que o que se pretende facer pois vai cumplindo con todas este cruce de distintas normativas que veñen de moitos sitios distintos, estatais ou autonómicas, non? Eu creo que sobre este marco que me pedían a mí un pouco de limitar, non? Que se pode ou non se pode facer, claro, as zonas, este sistema xeral do paseo de zonas verdes é unha zona prevista para que se de uso público e de lecer, cunha limitación nas construcións carácter xeral que te permite facer pois, algún quiosco, cousas, elementos moi condicionados, moi pequenos, non? A partir de aquí, bueno, eu creo que pasaríamos... non, Andrea, estás por aquí. Sí, non digo que neste punto eu creo que eu daría un pouco paso, non, a si preocupacións un pouco que vos pollades ter e que poidamos concretar, non? Por esta primeira parte da exposición, e creo que como os demais, que estaremos claros. Non. Sí, e un pouco esta idea, eu non sei se igual xa que fostes escoitando, pois vos xurdiu algún interés, alguna dúbida, algo a compartir tamén. Sí, e queríamos un pouco traer este universo complexo. Dende isto máis xeral que nos traía Fran, esta experiencia máis concreta de Roberto, e un pouco isto que acaba de empezar a abrir Antonio, de isto un pouco o que pasa neste territorio e que temos que ter en conta a hora de pensar sobre ele, non? Entón, de novo, non sei se dende a veciñanza de Xubia, dende colectivos que sei que estades aquí, tedes algún interese concreto, algunha dúbida. Eu creo que hai dúas vías de intervención a que exponía, non? Roberto era unha iniciativa privada, non? Ou asociativa, ou veciñal. E nós, desde aquí, temos a nosa visión do público, non? Que nos tiramos todos os días, vamos tirando, non? Bueno, atendendo a necesidades, non? Teño aquí unhas 3 palabras, non? Necesidades, está despois a viabilidade das cousas, que é onde realmente nos, como servizo, pois temos que ver se é posible ou non, porque queremos, pero bueno, e a oportunidade, non? Que hai veces que, bueno, falabas no caso de Betanzos dos cartos que se dispoñen por que hai unha línea, ou nos traballamos con subvencións, ou a nivel asociativo,
se fai unha acumulación de recursos ou se dispón de outro tipo de subvencións diferentes das públicas, das municipais, senón que vos poden vir por outro lado, xurden cousas, non? Hai que consugar todo, non? E que non sempre todo se pode encaixar no momento que se quere, o que si hai que avalialo e, bueno, intentar orientalo, non? Que un pouco que penso que queredes vos, non? Dinamizar, non? Un pouco esa idea, non? Sí, mañana imos facer un experimento, unha experiencia, digamos, ¿no? De como podría ser esto, de como darle traslado ao Concello, e a partir de aí, sí, un pouco isto, ¿no? Experimentar, como escola tamén aprender, pero aprender facendo e experimentando e vendo o que aparece aí. Creo que hai algunha palabra, non sei se igual se hai persoas que para facer unha idea tamén do volumen. Unha? Pois gracias por abrir. Sí. Eu como pequeña de Xulio, de toda a vida, nacido aquí, teño unha especial vinculación co barrio e dame moita pena o deterioro que ten a nivel urbanístico, a nivel de patrimonio. Xulio foi o berce de Narón, Sanxiao, no primeiro concello, que recollía 4 casas de fixo, porque coñecido e saber de cabeza. E moi triste, para mí, polo menos, de pensar que hoxe, por exemplo, estamos aquí, no que foi unha antiga fábrica de curtidos, unha das primeiras da comarca, e que non queda por eso de ningún. Cando un vai por Allariz, poñer un exemplo, e ver como recuperar todo ese patrimonio, sempre un pouco de nostalgia, de que non se calma como se calmaron todo. Un pouco me gustaría saber canta protección do patrimonio, pensando como unha das ideas, a casa de Santa Román, e dicir, o pouco patrimonio que queda, porque xa non queda prácticamente ningún. Pero do que foi esa zona do Concello, se non hai posibilidades, visión, vontade, non sei como chamarlo, para emprender accións de cara a intentar conservar e conservar o pouco que ainda queda, sobre todo cando ademais temos un camiño inmenso, por tanto queremos presumir en moitas ocasións, pero que ao final o camiño inmenso vai quedar reducido a pasar por diante de Medasa e o paseo marítimo, non? Ao pouco máis. Iso quería preguntar desde o punto de vista, se que non é escrito Sí, non. a decisión política, non? Pero como... Bueno, eu creo que unha Non, eu creo que unha corresponsabilidade. En algún momento, se tedes valorado ou avaliado esta posibilidade. Claro, eu creo que aquí, bueno, son dúas cuestións, non? A obriga de conservar o patrimonio de todos, non? Quer dizer, non se, bueno, opino eu, quer dizer, aquí cada un desde a súa competencia e capacidade, non? Quer dizer, eu creo que, bueno, adquiriuse, non, o muiño de aquí de Xuvia, se está traballando no outro, non, no de a das Aceñas. Todo isto se está traballando nunha conectividade, non, deses espacios a través desas sendas, bueno, prolongar, non, este paseo, pero vinculando eses espacios de interese cultural. E cada unha das accións, tanto as adquisicións como as propias obras de tal, pues, requiren recursos. Realmente a rehabilitación require grandes esforzos de todos, non? Eu creo que, bueno, creo que estamos de acordo, que hai que ir a máis sempre desto, non? Temos que ir entre todos a máis, non? Pero... Sí, o que se creo aprendo como se dan as cousas e se dan. Sí, sí. Non, e aparte, bueno, tamén hai unha... Falabas non, da transformación urbanística, que hai veces que, bueno, a día de hoxe pues, se vai protexendo no noso plan, temos bastante protección, o plan básico autonómico tamén ten unha protección propia que se consuga coa nosa, o novo plan que se estaba elaborando tamén ten un alto, bueno,
conxuga os dous antecedentes que tiñamos do planeamento e do plan básico autonómico do que tiña esa xunta, e profundiza e amplía ese catálogo en aras desa protección. Eu opino, pero como individuo, non como... Estou falando como individuo, non como funcionario, non? Quer dizer, que esa rehabilitación ten que ter vida detrás, non tampouco é a solución que se adquiran todas esas propiedades, todas esas grandes villas ou edificios industriais, unha rehabilitación solamente abstracta sen que teña unha vida detrás ou unha necesidade, non? Que un pouco, é dicir, esa demanda, non? De que, bueno, non, sentido americano, non? Primeiro ten que haber unha demanda, unha necesidade, se pode despois, non? O sea, ten que ir todo da man, rehabilitar como tolos todo, non hai que deixar que todo se arruine, non? Pero hai que ir vinculados a un uso, penso, que permita que se manteña, non? Porque hai que manteñer, hai que rehabilitar e manter. Hai moitas cousas que se están mantendo tamén gracias a que non se tocan elas, non? Bueno, hai un equilibrio aí a veces, especialmente na arqueoloxía, non? É mellor que están enterradas as cousas. Non, esas teorías de que hai que descubrir todos os castros, pero dices, bueno, mellor descubrimos un e os restos deixamos como están e xa virán tempos mellores. Que hai un mes empezamos a obras de rehabilitación do Muño de Xuvia, unha inversión de aproximadamente 1,5 millón de euros, onde se vai facer un museo, ten unha zona cívica para todo tipo de actividades. E o mes pasado adquirimos o Muño de Sacena, unha cuantía de 200.000 euros. O sea, e estás agora a contratar un paseo peatonal que comunica o que é o paseo de Xuvia co paseo de Freixeiro, que se vai fazer en dúas fases. A primeira fase, creo recordar, que son cerca de 200.000 euros, e a segunda fase, que vai un proxecto europeo, son sobre 500.000. O sea, que cousas neste concello sí que están facendo. En tema de protección do patrimonio e rehabilitación de zonas que estaban degradadas a nivel medioambiental. É dicir, ao final se está conectando, non? Desde o muiño que é o máis extremo, non? Eso está no EDUSI, se contrata dentro de 15 días, xa están os pliegos feitos e as ofertas das empresas. E a outra fase que con fondos municipales que ronda os 500.000 euros de inversión. E o muiño se empezou as obras hai un mes, mes e medio. E aí se vai a gastar 1,5 millón de euros. O sea que algo facemos en temas de recuperación patrimonial. Sí, pero parece, miro para Patricia, e non sei se queda contestada un pouco a pregunta ou a tua inquedanza. Non. Claro, e hai outra parte, sí, sabemos Porque que se están todas facendo as cousas, cousas levo como 20 anos escoitando que se vai facer algo coas apeñas. E cada vez que paso por as apeñas de primo, certo? E xa, bueno, ves, unha venta de xa está. O Muiño de Xuvia, si agora parece que sí. Sí, está. Pero digo, e como non se conectou coa casa? como non sei, Vale, vais a facer un museo, pero claro, é genial. E agora me digo das apeñas, vale, que vai haber nas apeñas? Porque un pouco, a mellor temos un exceso de muiños, pero... No, bueno, creo que somos dous moi singulares, non? Os de mareas que hai en Galicia, creo que hai 3 ou 4. Vamos a recuperarlo todo integralmente. Eu creo que... O primeiro foi comprarlo. Que problema tiñamos previamente? Que ese muiño, como estaba en sistema xeral, non se podía expropiar. En que medida? Non é posible, pero é certo que un concello non ten fondos para poder realizar todo, pero si incidir mellor en convenios, en estimulación por parte da xestión privada, pero para que determinados edificios que poden ser emblemáticos, poden ser ter outro tipo de saída, que non sei se poden especulativas, no sentido de tirar de rentabilidades urbanísticas, non se aprendí estamos no caso de Peregrino, Mostral, contribúa ao mesmo tempo a xerar negocios que se nunha zona e ao mesmo tempo a preservar ese medio. Se desde as cartas, desde a política, se pensa a veces ese tipo de cuestións, ahora é que se pode o patrimonio máis que atado, de veces inviable, e se
poder acabo de defender os reclamacións con ello do que A ver, eso é unha propiedade privada. Aí había un convenio con o promotor que iba a facer unhas viviendas por parte de atrás e logo tenía ese chalet para uso público. Pedía ao Concello. Na mesma situación que ese chalet, temos na carretera de Castilla 4 ou 5. O chalet de Chamorro, os dous que enfrente das monxas e máis que un particular, e hai algún outro caso. O Concello que non pode facer é gastar 1 millón de euros na compra de todos os locales porque teríamos que buscarle unha utilidade, é dicir, non é comprar por comprar. Se ti compras algo e o rehabilitas, ten que ter unha función concreta. Non se pode comprar por comprar simplemente por o feito de rehabilitar e que quede aí para que quede bonito. Hai que buscarle un uso, senón, incluso o interventor do Concello diría, mire, se non vai ter un uso determinado, non se pode reservar dinheiro para facer esa inversión. E a capacidade de colaborar público-privado, un pouco, ¿no? A pregunta. Isto explórase, é difícil, é viable? Si queráis que buscar un uso. Si ven unha entidade privada e quere montar un hotel aí, nosotros podemos intentar colaborar e tal, pero hai que buscarle un uso previo. Pero ten que vir desde o ámbito privado. Non podemos montar 10 locales de uso cívico polo Concello. Pero ten capacidade o Concello de explorar. A prova tedes no experimento de Ferrol. Quen fixo a obra, quen está estimulando todo o traballo? O movimento asociativo, porque está dando un uso. Se iso fai o Concello, ao final faría un parque. Que non tería utilidade ou si o tería. Por poñervos un exemplo. Nosotros ahora temos moita presión a veces polos parques biosaudables nas zonas rurales. A mitad deles, por non decir o 80%, botan 3 meses sin darlle nadie ali unha volta aos pedales. Eso, a ver, non é tirar o dinheiro, pero casi. As cousas teñen que ter unha demanda, un uso, por parte de alguén. Non se poden facer compras por comprar, nin obras por facer, se non van a ter un uso determinado. É unha tensión tamén, ¿no? A vez, bueno, decía, e a vez deixar, ¿no? Desaparecer un patrimonio material é como hai. Sí. Claro, Non sei, non teño respostas. para min, desde a miña preocupación... Aquí que viñera particular, empezar un hotel con encanto. Sería ideal. Nosotros daríamos Pero facilidades. quizás tamén o patrimonio sería... O que non podemos montar, outro sitio, outro local público. Claro, es que o problema destas... O temos discutido, é dicir, o problema é moitas veces estas casas son viviendas que teñen unhas estancias con unhas limitacións que son moi rígidas, non? E a súa propia protección... Si hai varias preguntas ou comentarios, se os parece podemos facer así un pouco caótico, que se chama. Eu tamén quería decir, por tirar un pouco no fío, non sei se non é problema. Eu son... Son torres nada. Eu son desde aquí nesta comarca xa non viñidero, non? Esa persona que anda fora, que non estou aquí. Pero, bueno, tal, eu de 10 anos aquí, teño 3 fillos de Narón, entonces, como que dice, me considero un ano máis de xuvia, que é onde vivo. Sempre me chamou a atención desde cando viñe, dicir, a potencia que tiñan os seus muiños e como estaban. Eu vim, claro, estaba dicindo, pero eu cando cheguei aquí a 10 anos estaba para arreglar un niño de xuvia, chega así evidentemente. Eu vim como a ceña se iba estropeando e iba caíndo planta a planta hasta que saliron árboles polo tellado. O miño ainda sigue tendo a maquinaria dentro. E está en bo estado. Eu espero que se tomando o Concello non teñamos que ver como se estropea toda a maquinaria dese miño que é do seu valor incalculable. No caso de xuvia, que por parte da asociación é un pouco coñece, non se pode dicir que non teñamos utilidades para os edificios. A Casa San Román tuvo un convenio de participación que participou a asociación de vecinos. Ademais, había dos portales que temos para os veciños de xuvia e na nadie llegou novo esa capacidade. Ademais, seguimos tendo sabe ese local porque non queda claro quen ten o salo. E ainda máis, alguna vez, hasta incluso o Concello se nos chama para que deixemos pegar acceder a unha propiedade privada que non é nosa. Porque nos respondemos que non sabemos que hai convenio, que non podemos mandar a alguén a un sitio privado que, ademais, está no estado ruinoso con certo peligro. Que pasa? No caso de xuvia non é que hai esos grandes locales. A asociación de veciños é relativamente precario, no que estamos, porque non se pode facer ruído. Hasta o día de onte só podían hacer 5 personas, non permite facer ningún tipo de actividade deportiva. Unha parroquia como a de xuvia non ten ningún polideportivo coberto, porque cada vez que queren facer un evento depende de colocar unha carpa. Se o queres facer no paseo, parece un sitio moi bueno, unha zona moi ventada, demasiado ventada, porque para asegurarse que é estirado. Hai un club de piragüismo,
está nunha casa que ten polo menos que 70, 80 anos, que tamén está en precario, que non ten local, donde ni siquiera ten un paso de peóns por onde os nenos salgan as piraguas a levar a cría. Sabemos que además viñan ao Consello Territorial de Filo que les teñan reclamado que teñan uns depósitos colocados no paseo, algo que sea acorde co sitio, non pide nada de conocimiento ni con nada, pero a día de hoxe non son unha realidade. Narón, que é o octavo Concello de Galicia, debe ser os únicos dos primeiros 30 que non teñen un solo museo, no siglo XXI. As cousas se van a decir, Narón, un concello que ten un poder importante, un concello con un dos orzamentos máis grandes da provincia de Coruña, que solamente debe haber dous máis grandes que o día de hoxe, non? O que é Santiago e Coruña, non? O orzamento máis potente é o de Narón. E fai actuacións a veces dun certo tamaño, non é certo? O tema do patrimonio por aí un pouco tal, pero tamén cousas pequenas. A día de hoxe, por exemplo, se queremos acceder ao Colegio Jorge Juan, en silla de rodas, non é posible. Porque as teclas non o permiten. Se iso está aquí ao lado, é unha actuación pequena. Entón, é dicir, ás veces o que temos que facer é mirar ben no bar e dar as solucións o que pide a veciñanza. Temas como o do club de piragüismo, que é un club con nenos, con rapaces, que teñen que facer unha práctica deportiva e tal, temos que darle facilidades, ou se non podemos darle unha solución total, temos que darle algo transitorio. É importante. E outra cousa que tamén quería fazer mi capaz para meter tamén no tema, é que é algo que tamén no último tempo das veciñas en Filipe, nós temos a sorte, como parroquia, de contar co que é, bueno, temos dúas zonas verdes moi boas. Temos a zona que é do paseo do río de Xuvia, que agora vai ir a decir, bueno, mellorou un pouco de como estaba, e iso se lo agradecemos, neste momento, porque temos a sorte de ter unha cima entrada dese gran paseo, que chega a xuntar casi 3 concellos, 2 castelos e unha historia que é preciosa e unha práctica deportiva. E temos a sorte, bueno, pues, polo recheos e polo que pasou, porque, bueno, entre comillas, de ter unha zona moi grande verde aí do lado. Pero que tamén está, a veces roza entre o desaproveitado e as actuacións urxentes. Non moitas veces temos denunciado, que agora nos preocupa moito a aparición de tanto cemento. Parece que se nos ocurre calquera cousa e nos salía tiramos cemento. Un exemplo que nos empeñamos é, antigamente os bancos se poñían encima de oro, os últimos bancos están se poñendo encufrados en cemento. Están movimentos, chegas e de cemento. Pero que a día estes días, incluso que vivimos, tamén na plaza dos Irmáns Peire, tamén se cubreu o cacho novo de zona verde con cemento. Claro, e ten unha actuación que tamén así nos ten aquí, moitas veces tamén así medio tal, porque dicimos, oi, non son tan grandes as zonas verdes internas que ten unha zona como a nosa, que funcionan sin xuvia, e sí que nos gustaría que houbera un plan ben pensado de como facer, dicir, oi, que necesidades temos? Pois mira, a Asociación de Veciños leva moitísimos anos, moitísimas de ser non a directiva, que nos levamos pouco, os antigos, colles todas as actas que levan pedindo un local que lle permite facer actividades, que sea de uso múltiple, que permite fazer actividades con moitos xentes, sen ter que entrar a un gasto moi grande de cartas, sin problemas deso. E de hoxe non está coberto, pero temos un cuartel da Guardia Civil que leva 12 ou 15 anos para derribarse, que ten un árbol gigante, que ten por toda a media acera, e aí hai unha solución para dar. Temos un club de piragüismo con nenos que piden que fan unha actividade deportiva, ora, piden, te vou poner un exemplo, é dicir, miño ten un pegado a mar, é unha tapa, claro, bueno, te desmontas, claro, que ves que un concello moito máis pequeno, que eu coñezo por todo novo, temos sectas de agora casi metidas no mar, pero fan unha solución, que encima non a vida era. Entón, eu creo que moitas veces non son tantas actuacións grandes, que son importantes, pero sí ter un plan estratégico e non ir dando. E no caso de Narón non está tan coberto todo, isto non é a Coruña nin a Santiago, non temos 100 elementos artísticos, completamente cobertos e todo. Eu creo que temos para cubrir ben, pensado e ben artellado, e falando con a sociedade, temos para poder cubrir ben espacios para ir dando vida a estes locales. O relativo concello, que son a Gaceni, o Tempo Equivo, tamén está así un pouquinho aí conectado, tal, e no caso de Xuvia, nós pelo menos temos claro. E tamén outra cosa, por exemplo, o patrimonio vimos de perder, e perdón, que me estou falando demasiado, xa porto a mesma, realmente, que vimos, por exemplo, de perder os edificios antigos, que había un problema con os edificios antigos, pero xa é un espacio que se deixou coller os coches así de unha maneira, non sei se por silencio administrativo, se é unha zona nova que apareceu un novo aparcamiento no medio de Xuvia, onde todo o mundo vai ao parque, e aquí parece como que non hai nada, non sei que legislación está eso, se é legal, non é legal, nin tal, pero bueno, se fixo ali dos edificios, se deixou terra e non o pasa. E iso, bueno, creo que aí falta un poquinho de previsión, que entre todos podemos mellorar e podemos ter un concello que pode ser, bueno, moi bom. Gracias, Ángel. Vou a darlle a palabra a Paula, que quería tamén, estábamos, porque creo máis Ángel que sí, o sea, teño a sensación de que introduciche moitos temas,
moi amplios, moi complexos, como o tema que nos ocupa. Entón, despois vamos a intentar como volver a colocalos, pero Paula, que tiña esa palabra pedida, e un pouco fiando, ¿no? Con esta... Viñamos aquí, de estes elementos patrimoniais que a veces é difícil intervir sobre eles, que nos chocamos con... Sí. Sí, bueno, un poco en la sucesión, comentaba también, que a veces los edificios, bueno, nosotros, yo represento a la Asociación Sociocultural de Personas con Discapacidad, aquí en Arrenda llevamos muchos años y colaboramos con el Concello en muchas de las actividades y muchos proyectos. Obviamente, en nuestro punto de vista y en la línea que comentaba Fran en su primera intervención, ¿cómo le decías tú? Hay que, como dijiste, protestar. Porque se nos caracteriza bastante por protestar. Y en la parte de la accesibilidad, obviamente, es nuestro objetivo fundamental. Y en la accesibilidad, en todo lo que tú también comentamos. O sea, ya comentaba sobre el colegio San Juan, en los edificios públicos, como decía Ramos, lo que pasó con Chamorro, precisamente Chamorro tuvo que abandonar ese edificio porque no era accesible y acabó en el mal una de sus razones, yo creo, básicamente por eso. Ojalá muchas cosas se pudiesen intervenir y hacer accesibles para todo el mundo. Ya no solo pensando en una silla de ruedas, sino para todo el mundo y por principio de igualdad, ¿no? Pero sí que, como comentaba Antonio, la parte legal es a veces un Cristo importante. Aquí en Narón, en cuanto a la accesibilidad, por lo que tengo entendido, nos falta también la ordenanza de accesibilidad, que también viene condicionado por el desarrollo de la ley de la accesibilidad a nivel autonómico. Bueno, y empezamos a hilar y nos echamos la manta a la cabeza al final. Entonces, ¿hasta qué punto qué cosas podemos hacer o no podemos hacer? Soñar es maravilloso, pero luego llegas ahí a la parte técnica y nos damos de tortazos. También otro punto y una reflexión que me gustaría también con Roberto preguntarle si en Ferrol hubo algún tipo de choque en esas propuestas, que me parece un ejemplo, o sea, mi Canido me tiene anonadada por todo lo que ha conseguido en tan poco tiempo también, en ese choque de público-privado, ¿no? Porque a veces habláis, ¿no?, de la parte que parece que ahora la pelota se nos cae en la parte asociativa y desde el asociacionismo podemos hacer milagros, pero a veces esos milagros tampoco son fáciles y no sé si en la experiencia que tuvisteis vosotros desde Canidos chocasteis alguna vez con barreras con la administración o con algún tipo de permiso o alguna cosa, ¿no? En general, las conclusiones que quiero comentar es que ojalá consiguiéramos poder hacer todo lo que queremos, sino que después al final chocamos con un montón de barreras, muchas legales, y que, bueno, aparte del uso que queramos darle a muchos edificios, el principio fundamental tiene que ser la accesibilidad. O sea, nosotros estamos haciendo el Camino de Santiago, cuando llegamos ahí a la Megasa, ¿vas por aquí o vas por allí? Vamos por aquí, hay escaleras, pues va a ser que no. Vamos por aquí, nos vamos al molino, con un itinerario horrible para poder caminar en silla de ruedas. Entonces, bueno, vale, llegamos aquí al Puente de Jubia, para pasar el Puente de Jubia también con nuestras odiseas, o atravesar el puente y llegas por allá. Entonces, quiero decir, ya solo en este tramo pequeñito de Nando, ¿no? Entonces, hay que intentar en ese planeamiento, desde luego. Hay que avanzar. Hay que avanzar. Hay que avanzar. Yo creo que todo de golpe no es inabarcable, ¿no? Hay que avanzar. Empezan a salir estas cousas, ¿no? Unha pregunta concreta que recollemos para Canido, pero tamén, e con todo o que traía Ángel, ¿no? De hai moitas cousas, moitas preocupacións, moitas tensións que se estenden no tempo, que levan, e como, ¿no?, están chocando. Entón tamén, creo que, e falábamos cando preparábamos esta mesa, tamén é como pensar xuntas, ou desde a administración, como podemos quizáis seguir a facer un pouquiño máis isto, ¿no? Como poder incorporar isto, que sabemos que é difícil tamén, Bueno, ou quizáis, Antonio, falarnos un pouco tamén desde aí, desde a dificultade que ten a administración para dar resposta a estas demandas e a estas protestas, ¿no?, e esta tensión. Entendo, non, que este foro ou esta apostamos a facer listas, non, de listas de demandas, bueno, propostas, non? Propostas, listas, que hai que avaliar despois, claro.
un pouco a idea, non, dos consellos e do que temos falado, avaliar esas viabilidades e aproveitar cando se poida cometer certas cousas, non? No caso que falas desa alternativa do camiño, non? Que realmente o camiño alternativo que é máis razonable que o das escaleiras, lóxicamente, non? Son, circunstancias, non? Polas infraestructuras, polo que rompen, non? O territorio, pero creo que hai unha línea de traballo vinculado á adquisición do Miño das Aceñas de reparación e de mellora do pavimento desa pontella do Ponte Presa, creo que se chama, non? Ponte Presa. Sí, pero é unha ponte presa, non? É constructivamente a propia presa, non? A ponte. Eu creo que hai unha atracción triple, non? Está a ponte, a conexión hacia o Peregrino e a continuación hacia Megasa, pero tamén deste lado o seu enlace ao redor, ahora mismo, fai un rodeo, non? Ao redor desas casiñas e demais, que no momento que a finca, se adquire o muiño, coas 4 fincas que hai ao redor, que chegas a propia, que pasa por debaixo da ponte, o túnel que hai por debaixo da estrada, eso se vai conectar, vai permitir cousas, non? Hai un espacio ali que eu confío que vexamos mellorar, non? É dicir, creo que hai que ir avanzando, non? O primeiro é adquirilo. Hai unha opción ahora mismo, falaba Ramos a través do proxecto do EDUSI da senda, non? Que vai conectar desde aquí hasta lá. Pero despois esa senda hai que conectarla cos mundos que atravesa, non? É dicir, falamos a conexión co propio camiño, pero tamén cos distintos barrios que vai tocando, non? E darlle vida. Non é solamente un lineal para que os de Neda ou que están na ponte chega ao final de volta, non? Sino que esa transversalidade co territorio que vai tocando, non? E hai que empezar. A senda se traballou no anteproxecto global, pero houve que cometela en 2 fases, porque por unha cuestión de recursos de intervención que falaches ti antes, os cartos, non? A clave a económica, non? Hai que racionar as anualidades, non? Hai que abordalas, que para min un dos problemas máis graves é como ti programas, desde que programas hasta que podes acometer a obra, poden pasar 2 ou 3 anos. Falamos das públicas, non das vosas privadas. Obras públicas tardamos moito tempo, cando chegas, claro, moitas veces tens que justificar unha subvención ou non, tens que xogar con moitos elementos que te van condicionando, non? Entón, o que hai que facer é planificación un pouco estratégica de onde queremos ir e ir enlazando a medida que se vai podendo, non? Eu creo que todavía non somos conscientes e estamos un pouco desactivadas en xeral no sentido do poder que temos a veciñanza. A veciñanza en xeral e o asociacionismo en particular de distinta índole, cando se activa, funciona. Nos sempre poño un exemplo. No mandato anterior, que rematou no 2019, non? Sí, no 2019, o goberno anterior de Ferrol tiña planificado un aparcamento disuasorio no barrio de Canido. A parcela estaba contratada, o sea, alugada a un particular, o proxecto estaba sobre a mesa de contratación e o alcalde tiña a intención de eso. Que pasa? Os tempos son dificultosos e cando acabou o mandato estaba sin materializar ese aparcamento. Esa intervención no aparcamento eran 150.000 euros para facer ese aparcamento disuasorio. O candidato a alcaldía o actual alcalde, nas xuntanzas previas ás eleccións, nos dixo por activa e por pasiva que el ese aparcamento non o iba a facer. Non o iba a facer porque non estaba no seu proxecto, porque creía que era inadecuado, apostaba máis polo Sánchez Aguilera. Non sei, bueno, digo Sánchez Aguilera, o Sánchez Aguilera son miles de metros cuadrados do exército, o sea, de defensa, que dende o ano 2000 leva intentándose conveniar co Concello para traspasalos. Dende o ano 2000, digo,
Entonces, o alcalde actual apostaba por esto, ¿no? Por Sánchez Aguilera. Y nosotros decíamos, claro que sí, nos apostamos tamén por Sánchez Aguilera, pero necesitamos unha solución de inmediato. No, eso non se va a facer. Bueno, a presión popular se transformou en unha moción no pleno. Esa moción no pleno se ganou e o alcalde, en un acto, digamos, de democracia, admitiu e tuvo que comerse e ese aparcamento está efectivo hoxe en día. É dicir, creo que a nosa acción, é dicir, se nós fóramos pasivos, se nós pasáramos deso ou déramos porque, bueno, non se fai, pois non se faría. Pero acción popular me refiro simplemente esa presión da intrabarrial, onde están os comerciantes, onde está a entidade veciñal, onde están outras entidades de distinta índole do barrio, lle trasladou a necesidade de eso. Saímos en prensa, non tuvimos que manifestarnos ni nada por el estilo. Conseguimos que un partido político trasladara esa moción e eso se materializou. É dicir, as cosas que imaginemos sí que son posibles. Son posibles cando se preme no lugar adecuado e cando o que se imagina está dentro do contexto imaginable. É dicir, evidentemente, no Paseo de Xuvia eu non podo levantar 12 alturas de un edificio, pero sí que seguro que se pode buscar moitos usos posibles en ese lugar e que sexan. O que tamén digo é que a política, digamos, non a política, sino os que chegan á política, a participación cidadana a ven con moita distancia e a ven moitas veces como unha amenaza e non como unha ferramenta que lles poda axudar a legitimar as decisións ou apoiar as decisións. Entonces, esas tensións, para resumir, e para esa pregunta, existen sempre. Nós ahora mesmo temos unha parcela, unha horta comunitaria, nunha parcela que é residencial. Si certamente o Concello quixera intervir, podería intervir. Nunca tuvimos nada en concreto que o Concello dixera, oye, que os vamos a intervir esa parcela. Eu creo que pode máis acción social sobre o que se está facendo en ese lugar, que é un aproveitamento do terreno que limita moito a legalidade con que esa parcela estuvera a monte, aínda que se pidera aos propietarios que a limparan de vez en cando. É dicir, eu creo que sí que hai unha marxen ben amplia onde o poder da veciñanza pode intervir, aínda que sexa circunstancialmente, nas políticas dos concellos. Non sei se respostei, pero este é o... Bueno, esta é a nosa idea dentro do barrio de Canido. Dicir, además, eu me sinto moi respaldado porque son moitas entidades as que traballamos sobre as cousas. Nós temos limpiado parcelas privadas e alguna vez nos dixeron, estades cometendo un delito. E eu sempre digo, bueno, pues contrataremos un abogado o día que un propietario nos denuncie por limpiarle a súa parcela. Entonces, eso nunca aconteceu, o sea, que nos denunciaran. Ás veces temos que ser máis proactivos e non solamente tirar do Concello. Nós agora temos un problema ben grande cos Sabaríns e temos 30.000 metros cuadrados de terreno a monte para limpiar. É terreno privado. O Concello único que pode facer é instar aos propietarios a que limpen eso. E cando se dé a circunstancia de que non respondan ou non sei que, subsidiariamente pode intervir sobre eso. Pero hai que insistir ao Concello, hai que eso. Nos, seguramente, se o tempo pasa moi longo, ao mellor contratamos unha máquina e vamos a limpiarnos algunha parcela privada, das que sabemos que o tobo dos Sabaríns está ali. Pero, bueno, o que quero dicir é que moitas veces temos que ser máis rotundos e eu creo que non todo ten que facer o Concello. Nós tamén temos que facer as cousas e temos que ser proactivos tanto nas propostas como nas accións. Esa é o sea, eso é cos mimbres que nos traballamos ali en Canido. Pero, bueno, que vale para Canido, non sei se valerá para outro sitio, Que é unha parte moi importante que, por exemplo, desde a parte asociativa, que ti acabas de afirmarlo rotundamente, é algo que, por exemplo, desde o Concello nós non podemos ni
entrar nunha finca privada porque a nós sí que nos denunciaría. Vale? A mesma propiedade, igual que, por exemplo, a unha asociación de vecinos, por exemplo, no vosso caso, ou a outra asociación, igual pensa que el denuncio non denuncia, contra o Concello vai ir fijo. Vale? Pero hai mecanismos. Despois hai outra cousa, o sea, hai en moitas circunstancias por patrimonio, por exemplo, arqueolóxico, natural e demais, en onde é imposible localizar ao dono. Vale? Non se pode entrar de calquer maneira. Vale? Leva un proceso e ter unha autorización xudicial. Sí, sí. Vale? Esa actuación xudicial leva 2 años mínimo. Vale? Con moita suerte ter esa autorización xudicial. Entonces, hai moitas veces que parece que non se fai nada ou tal, e despois o Concello ten as competencias que tamén ten. Isto xa supoñendo de que a propiedade este localizable e non responda, vale? Ou que a propiedade se negue. Vale? Entonces, primeiramente, sempre hai que buscar unha colaboración con esa propiedade. Vale? Bueno, digo porque hai moitísimos casos onde, por exemplo, en tema de xestión de biomasas e demais que nos está pasando. Sí, pero vamos a ver, si vas a 31 de maio as parcelas terían que estar limpias todas. Simplemente, acto seguido, un requirimento do Concello, conforme non se cumpre a lei de montes e a lei de protección do incendio, o sea, para a protección de incendios, xa lle mandas ao propietario. Ese propietario, se non responde ou se non coñece, ten 15 días para elaborar. Se non pasen eses 15 días, ti podes o trámite. É dicir, mecanismos administrativos existen. O que pasa que moitas veces os concellos non teñen os recursos humanos necesarios para esa historia. Ahora mismo, o Concello escribiu unha carta á Xunta por este tema dos abaríns, donde, nos lle pedimos, lle dimos 30 referencias catastrais para limpar. Abriron 30 expedientes de forma express. Evidentemente, é un procedimento moi engorroso. Localizar os propietarios é moi engorroso. Eu sempre digo tamén que aí o Concello ten outras ferramentas. Por exemplo, en parcelas que non se están utilizando e que podrían ser parcelas moi interesantes, onde a xente a recuperara para facer sardíns urbanos, para hacer bosques comestibles, para facer áreas de xogo, o Concello sí que ten unha capacidade, que é saber de quen son esas parcelas. Cosa que eu non podo. Non podo ir ao catastro e me dicen de quen é. O Concello sí que pode facelo. O Concello podía mediar moitas veces entre entidades e propietarios para que esas parcelas se usaran. É dicir, eu vin agora por aquí polo paseo de Subia montón de parcelas que dan a estrada e que dan aí, que están sin usar. Digo eu, carai, esas parcelas todas, se o Concello fixera a mediación, é dicir, incluso o Concello ten que dicirle todos os anos, ten que reclamarlle que esas parcelas estén limpas. Bueno, pois, o mismo convenio que chegamos nós con a Becons, é dicir, a veciñanza, o barrio de Subia, a calquera entidade de Subia, fai un convenio con esa propiedade, coa mediación do Concello, e esas parcelas se utilizan. O que non podemos é quedarnos, é dicir, o que dices ti, é dicir, se o Concello fai, seguramente o propietario poña moitos problemas, pero se o Concello media con unha entidade privada, asociativa, cos propietarios, seguramente ese é máis fácil. Non nos custa nada. O aparcamento este que antes decían Canido son 3.000 e algo de metros que os propietarios están cobrando 900 euros ao mes por eso. Ese aparcamento, hai uns anos, a asociación, que daquela non había asociación, os comerciantes do barrio contactaron con este propietario e a cesión iba a ser gratis. É dicir, por qué? Porque o propietario dicía, home, se ti me limpias o aparcamento e acondicionas, aí cho deixo. Logo non se materializou por outras cousas e pasaron os anos. Eso é ás veces o que os concellos non se dan conta. Que, digamos, as asociacións moitas veces podemos ser o medio para moitas cousas e esta colaboración non se sigue vendo. É dicir, hai administración por un lado, hai entidades privadas por outro.
hai que sentarse máis a falar. E, sobre todo, a necesidade que, creo, o sea, eu o digo pola nosa experiencia, que moitas veces hai moitos puntos en común que non se tratan por descoñecemento. E eu creo que hai que afondar en esas cousas. Non, ao mellor son insenuo, pero a nós, por el momento, nos foi vendo ben. Claro, o día que vaya mal direi, oye, que isto non funciona, pero por el momento nos funciona. E o Concello, sí, en Ferrol, ten feito algunha mediación con nós e nós seguimos facendo insistencia co Concello e lle seguimos reivindicando e, sobre todo, o que decía en Senjavo, protestamos moi seguido para que acontezan cousas. É que non hai outra vía. Se non protestas, non pasan cousas. Non sei. Gracias, Roberto, porque traedes iso e eu agora miraba para Fran e algo do que non imos entrar agora, pero sí que me lembraba isto da imaginación política, non? Que un termo, unha idea que está moi presente en moitos contextos e do que tamén estabas a falar, de imaginar posibilidades e de recuperar un pouco esa capacidade, de incidir nesa capacidade. Son as 8:15, quedanos como 15 minutiños só para dar por concluída esta primeira actividade. La asociación lleva más de 30 años, la nuestra, ahí, sobreviviendo con muchos altos y bajos y con muchos problemas y bueno, toda nuestra historia, pero siempre nos han puesto las redes así delante. Siempre. O sea, si yo peco, me da igual en el Concello de Ferrol que en el de Narón, porque también estamos en Ferrol, para mediar, es que además, bueno, Catalina lo sabe porque también lo hemos hecho con Narón. O sea, aquí en Narón, para conseguir un local, nos vemos y nos deseamos, pero nadie nos lo ofreció gratuitamente por tenérselo limpio y en movimiento y para que no se le caiga, ni de coña. O sea, estamos pagando un alquiler religiosamente y no pudimos quedarnos aquí en Jubia porque el Concello no nos permitió poner una rampa en el exterior para una asociación para personas con movilidad reducida porque no tenía ordenanza de recibir. O sea, quiero decir, a nosotros en cualquier momento, ¡pum!, torta de leyes y leyes por todos lados. En Ferrol, acuerdos en pleno, aprobados, todos. Ejecutados, cero. O sea, aprobados en pleno, sí, todo el tema de accesibilidad, diversidad y tal y tumba, no te lo he dicho para atrás. En Ferrol, ¿no? Cosa que nada desde más otra película. Pero no, después no lo cumple. Entonces, casi me da igual que Narón no me lo apruebe, que ya sé que no me lo va a hacer. Pero en Ferrol lo aprueba, pero no lo hace. Entonces, nuestra realidad no es como la tuya. No, pero evidentemente hai un conflito continuado entre o asociacionismo e os concellos e todo eso. Conflito que é porque cada un se enroca no seu lugar. E eu creo que hai que buscar máis puntos de confluencia. Todos traballamos polo ben común, todos traballamos pola necesidade común e polo benestar común. Entonces, a min me sorprende moito que non haxa eses puntos de encontro e que non é necesario que sexa todo o que ti digas, nin é necesario que sexa todo o que diga o Concello. Na negociación todas temos que ceder unha parte importante do que reivindicamos, pero temos que buscar ese lugar de encontro. E iso é imprescindible. Home, me sorprende moito que non te deixen poñer unha rampa en algún sitio cando... pero que moitas veces... claro, isto non estaba ben que o diga co arquitecto municipal aquí ao lado, pero a lei tamén ten moitos recovecos. A lei ten moitos lugares posibles que se poden, digamos, non saltar, non estou dicindo que se salte a lei, pero sí que ás veces hai que pasar por un lado desa lei e colocar as cousas no contexto, porque hai cousas que non son comprensibles. E, bueno, que non teñades un local, bueno, pois é unha circunstancia mellor moi concreta, pero eu creo que... Porque nosotros lo vivimos con la rampa aquí en Jubia, es un caso real. Xa. Tenía que ser de quita y pon, y yo no estoy para desmontar una rampa de 3 metros que no encorde en una acera de 4. Sí, pero creo que ás veces tamén hai posibilidades técnicas. Eu teño visto escaleras de rampas que se convierten en rampas que son mecánicas. É dicir, a veces tamén hai que buscar a cobertura tecnolóxica posible. Claro. Bueno, pero creo que, de verdad, o
o digo non con moita experiencia, que xa te digo que nós levamos na directiva dende 2017, son poucos anos, moitos, casi 2 deles en pandemia, que cambia todo, pero é imprescindible que busquemos os lugares de encontro coa administración, porque, vamos a ver, es que a mí me parece increíble, a administración, os que nos gobernan, os nosos políticos, son os nosos representantes. Eu creo que están no mesmo barco. O sea, eu non os vexo na contra, os vexo no mesmo barco. Moitas veces non estamos de acordo, moitas delas, pero outras veces buscamos esos sitios. E anda que non lles guste moitas veces que teñen que facer cousas porque hai unha demanda e un clamor popular. E moitas veces nos fan cousas que non nos gustan moito, pero podemos entender que é necesario para ese momento ou é necesario para esa circunstancia. Eu creo que temos que abrir un pouco máis a nosa mente e, sobre todo, saber que eu non teño a razón, que eu non teño a razón do 100%. Non sei, a nós non nos está funcionando, tampouco, bueno, non moito. Neste orzamento municipal non temos moita asignación económica para o barrio de Canido. Rascamos un par de proxectos, pero claro, como tuvimos un Urban que foi moi xeneroso, pois parece que durante os próximos 20 anos xa non temos que ter investimento ningún no barrio. E que como conseguimos 2 estudios de proxectos? Pois arañando. Non hai outra, creo eu. Me gustaría facer un inciso do tema dese, que cruzar aí a idea do que dices, que está o tema de que as cousas consiguen protestar. Porque ao final o que ten a veciñanza en sí para facer altavoz que é a súa capacidade de protesta e, ademais, se este é secundario, a capacidade de ver que hai xente que a refrenda, que non é unha persona solo decide, e, bueno, a mí é importante que, por parte, que moitas veces deben de entender a xente que recibe a maior parte das protestas, que é a maneira de ter de expresada, non temos outra maneira de facer, non temos que falar, justamente debe ser cogida. Entón, eu aproveitando o tema deso, eu sí que ratifico tamén o que dice a compañera, que moitas veces a lei é o parapeto, o funcionario, ou alguén no técnico que se utiliza para parar certas cosas, me dixo, oye, mira, isto así non se pode facer, pero desta maneira consigues algo parecido, pero, bueno, máis ou menos isto, tanto non, pero de outra maneira, e non ao final é parada, vas a buscar, te informa, te volve parada, e vas a prueba e error, en vez de intentar guiarte un pouco por ese mundo cando era o que debían intentar batar. Entón, eu neso, e non vou entrar neso, nós a día de hoxe temos unha conflictividade importante esta semana nesta parroquia, como aquí hai 3 concelleiros e con moi boa bondade, eu lanzo o guante para que se queren acabar, se reúnen as persoas que estamos aquí de Asociación de Fillos, e contemos tamén unha problemática que temos, estes días, e que tamén nos vean unha valoración que é unha boa maneira de acabar hoxe, que non teña que trascender a ningún outro lado. E eu xa que estamos aquí con mandado, para colaborar, quería tirar ese guante. Vale. Home, isto xa é un logro, A ver. Entón, o territorio facémolo nós, a política facémola nós, e, como diríais, a canción, a nosa historia facémola nós, tamén. Sí, parecevos? Deixámoslo aquí. E para deixalo aquí, pois eu, nada, de novo, agradecer de parte da escola a presencia de todas as persoas, desde os seus diferentes roles. E creo que me quedaría con isto que acaba de pasar, non? O último, que estabades comentando un pouco esta voz de ás veces nos parece, non sei, inocente ou naif ou tal, pero é un pouco esa enerxía e ese impulso de é posible, e desa, pois, eu traía isto da imaginación política e de imaginar posibilidades, pois, bueno, confiar un pouco nisto, porque hai moitas cousas por inventar e moitos procedimentos e políticas por definir. E un exemplo tamén é este, non? Como acabamos de ter un espazo de encontro que nos dá oportunidade tamén. Eu miraba agora e decía, joa, hai moita representación aquí. Hai persoas desde un perfil máis técnico, desde investigación, funcionario do Concello, asociacionismo, de diferentes índoles, representantes políticos, todos persoas, todos veciños de algún lugar, ¿no? Pues tamén tensións, vidas e maneiras de relacionarnos, pero parece que cunha vontade tamén común, ¿no? Que é como, bueno, aportar o que cada quen pode
para o ben común. Creo que iso sí que, si nos miramos un pouco, é algo que nos pode identificar, non? Entón, nada, de novo, moitas gracias pola presencia. Celebro que vos poidades atopar agora un ratiño tamén para escoitar, non? Pois, de onde veñen as incomodidades, o que pasa nos territorios, non? E como se pode, tamén o dicíades agora, buscar entre todas xa sabemos que as leis están aí, que temos que cumplir unhas normas, pero, vale, como facemos entón, non? Como se pode facer? E non me quero reiterar, pero sabendo que os procedimentos, que hai cousas que teñen un ritmo, e que van a outro ritmo, e que son complexas, e que igual fan falta 2, 4 ou 20 anos para que cheguen a termo, e outras, pois que xa se poden ir incorporando, non? Nas prácticas, nos procedimentos, e que quizáis espazos como este pois nos podan dar ideas para chegar a luns e dicir, oye, mira, pois aquí podíamos facer isto diferente ou desta outra maneira, non? Entón, nada, se vos parece, pechamos con un aplauso ao colectivo.